A restauración ve con optimismo a chegada do verán, período do ano no que máis movimento se rexistra pola chegada de visitantes á comarca. O bo tempo comeza a asomar no día a día, o que automáticamente leva a mente ao verán. Trátase do período do ano máis agardado para numerosos sectores da comarca, entre eles o da restauración, que como cada vez que se achega o verán, o agardan con optimismo. Porque sí é certo que a crise, a pandemia, a crise do coronavirus, truxo cousas positivas e cousas negativas. E unha das cousas positivas é que a xente quere salir, sabes, terán ao mellor menos recursos, menos cartos para gastar, pero sálese máis, compártese máis exterior, máis vida, espacios abertos. Aquí temos 13 hectáreas de terreno arbolado, estás escoitando os paxaros ahora mismo, e a xente o que quere, escapar do hormigón. Co inicio do mes de xuño comeza tamén a época de campamentos ou de festas escolares de fin de curso, polo que se agarda comezar o verán co bo pé. Varias reservas feitas xa para festas de fin de curso de colexios da área metropolitana de Santiago e alrededores. É unha oferta de ocio na natureza que cada vez está máis en auge. O tema do restaurante sigue funcionando, temos moitas líneas, como por exemplo menú do día, menús de campamentos, menús de celebracións de cumpleanos, festas infantiles, de grandes eventos, bodas, bautizos e comunións, o que chaman a BBC. A xente que está no camping pode disfrutar da totalidade das instalacións en custo adicional, como o caso da piscina ou das pistas deportivas. E despois temos descontos, que a veces hasta un 50%, para a xente que fai uso do restaurante. Ti podes vir ca túa familia ou con uns amigos, comer o menú do día ou comer de racións ou de bocadillos, e se quixeras facer uso, por exemplo, da piscina, terías que pagar solo o 50% do que é a tarifa de mediodía, que son apenas 2 euriños. Entón, é unha tarifa moi popular e que a xente di, non sabemos que facer moi ben hoxe, vamos á cascada e por 2 euros pasamos a tarde ali na piscina e tal. É un servicio complementario. Ademais, no restaurante tamén se organizan concertos e animación ao aire libre para desfrutar dos días dunha forma diferente. Cenas con música e con animación tamén. De feito, estamos agora para lanzar un campamento urbano desde as propias instalacións, tanto do restaurante como do camping, para esas familias que queren, que teñen que conciliar, e os rapaces, unha vez que empezan cas vacacións escolares, non sabemos moi ben que facer con eles, vamos a facer un campamento urbán, unha especie de gardería, con actividades, con monitores, con magos, un campamento multidisciplinar. Nun horario comprendido entre as 9 da mañá e as 2 da tarde, con posibilidade de ir por mes ou por días. Non será a única novidade, xa que a terraza do restaurante contará cunha nova zona. Para disfrute de adultos, aquí, como digo eu, caben tanto disfrute de rapaces, dos pequenos da casa, como dos adultos, e vamos a facer unha zona nova, con as mesas con luces, un tipo lounge, un pool club, é dicir, en vez de un beach club, un club de playa, un club de piscina, para estar tomando uns cócteles, nunha forma, nun ambiente tranquilo, cunha música relaxada. Novas propostas da restauración para seguir atraendo a xente neste verán do 2024.